traemos aquí aos componentes de Betula. Temos aquí a Pedro e a César. Antes de nada, decir que, aparte de ser os fundadores desta asociación, o pouco tempo que levo falando con eles, vexo que son naturalistas que queren pois o que é o entorno. Entón, que mellor que persoas que queren o entorno para poder protexelo. Entón, eles o que fan pois con esta asociación que a fundastes no 2013, non? Finais do 2013 e 2014, pois é unha asociación de custodia de territorio. Logo xa nos contaredes moitísimo mellor, pero que é, pois eso, protexer eses anacos de bosque, en este caso aí vamos contar de bosque atlántico, pero outras terras que teñen esa fauna, esa flora tan importante. Compoñen, eso vai ides contar un poquinho quen compón a asociación? Sí, vale, entón non digo moito máis. Sempre agradecer a vosa presencia. Hábitat en temas de custodia de territorio está moi implicado en Fragas do Mandeo, na Fundación Fragas do Mandeo, compañeiros de Bétula. Eu creo que é un gran complemento, sobre todo nun espacio tan importante como Fragas do Emo, que parece increíble que non haxa máis forza dos grupos ambientais. A culpa tamén, a nosa culpa de hábitat tamén, un pouquinho, porque aquí quedades moi cerca, pero hai tantísimos frentes abertos que a veces é moi difícil abarcar todo, non? Entonces, o que non é quizás de recibo, que xa levados uns lados traballando, que non vos invitáramos antes, eu creo que darvos un poquinho de presencia aquí na cidade de Coruña, creo que é moi importante para a vosa asociación, para nós tamén, porque así vos conhecemos un poquinho máis en profundidade. E nada, simplemente agradecemos que estedes aquí. É un día complicado, porque hai fútbol, xoga a final en Madrid, eu non sou moi futbolero, por lo tanto me dá un poquinho igual, pero nada máis. Moitas gracias. Boas tardes, todas e gracias por estar aquí, porque a parte do fútbol está unha tarde espléndida, porque unha mañá xullosa e apetece dar un paseo por fora, pero vamos así uns minutos. Vamos a procurar non ser moi longos nas exposicións para darte a comentar despois, porque vou falar, comentar e compartir. Temos aí unha pequena montaxe para ver un pouco en que consiste a nosa actividade destes anos de vida que levamos na asociación e que proxectos estamos a levar aquí. Como dicía, a Betula nace no 2013 entre persoas da zona de Ferrolterra, Ferrol de Comarca, que xa viñamos tendo inquietudes por os temas da natureza, o patrimonio, algúns xa implicados noutras asociacións, como pode ser a Vega, como pode ser o Pedallo, como pode ser a Elna. Entón, digamos que neste tema de custodia de territorio non había algo específico na zona, en Galicia sí, que había outras asociacións, como Fragas do Mandeo, Pidemovas e outras máis. Veíamos esa necesidade de traballar neste sentido, entón aí estamos facendo o que se pode. É unha asociación nova en canto a centro de creación e tamén con un dos socios non moi amplios neste momento e que me gustaría ampliar, porque a nosa primeira preocupación é a dinamización social e a concienciación social neste sentido. Entón, cantos máis estemos metidos, máis amplitude lle damos a esos temas e sempre vai entendendo. Entón, vamos a ir pasando. Aquí vimos un pouco ese resumido que é unha asociación para a custodia do territorio. Neste caso, apoyamos ese nome custodia do bosque atlántico, pero non é que sexa específico do bosque atlántico. O ámbito da asociación, os estatutos e o territorio da isla. Entón, temos actuación
parcelas, bosques en Custodia están na zona de Ferrol e Oeune, pero tamén temos unha zona de Vidal, o Procéntrico, na Terra Chá. Aquí tamén é a definición que hai de Custodia de Territorio, que non é moi fácil de entender, porque non hai moita tradición aquí en Galicia, entón, as veces, a xente dice, que é iso Custodia de Territorio? Pois é, en verdad, porque se manteñan os valores, os recursos naturais que teñen determinadas zonas de interese natural, cultural, paisaxístico, patrimonial, de todo tipo. Aquí vemos objetivos, non é só a parte vegetal, senón o que implica a nivel paisaxístico, etnográfico tamén, unha ferventa como a Valelle, unha zona de petróleo que de alguma maneira foi o detonante porque descubrimos un grupo de amigos que había uns petróleos ali no concello de Cabanas que non estaban ainda ni protegidos ni que había que de alguma maneira buscar a forma de traballar por darles a comida, moinhos, horros, etc. Agora, neste apartado dos convenios, pois empezamos, hai varias formas de actuar nas asociacións de custodia. Un é por convenios con propietarios, que son titulares de fincas ou parcelas, outra é por convenios con administracións públicas que tamén sexan titulares de terreos ou espazos, outra é por rotorazón, as fincas que temos nas Fras do Euro por rotorazón dunha persoa, e outro é por compra de terreos. Esa é a parte máis difícil porque a capacidade económica nosa é pequena. E aí é un erro, a finca da María non son 20.000 metros, son 60.000. Sí. En cada en torno, bueno, se coñecedes é unha especie de casa de turismo rural, pero que fan moitas actividades con grupos de rapaces e tal, teñen moito terreo dedicado pois a diferentes especies vegetais para facer menos, identificar plantas e demais. Traballamos con esto. Aí, ese último, tamén un negocio comunitario, a Horta de Pinín, é unha horta periurbana, un espacio pequeno, de 200 metros, en que está pegado a redes, que é a maioría un pobo que pertence ao Concello de Ares, tradicional, moi bonito, e entón este Pinín pois é un pintor local que faleceu e doou a súa obra a unha sociedade da Licia Tenencia, e nós, en contacto coa tenencia, pois tratamos de poner en valor esa horta, que é unha pequena construcción, pavimentada, un pequeno reo que pasa polo medio, e darlle unha funcionalidade para, de feito, actualmente estáse facendo un curso de agricultura ecolóxica en horta, pois, con costeiros, entre outros, e darlle funcionalidade a nivel local e, ao mesmo tempo, ambiental. Aí vemos unha actividade de sinalización de alguna das parcelas en Custodia, neste caso unha de Bernardo Mai, que é un historiador conocido, aquí á esquerda, e sinalizamos con aqueles postes, que era unha liña que non se ve moi ben, con terreo en Custodia por a protección do turismo. Este é outro. Son parcelas que están na zona pertencente na zona do Senso, e, bueno, hai uns bosques pois, que merecen atención e, sobre todo, conservación. Son bosques pertencentes ao bosque atlántico, con frondosas típicas. Este Bernardo Mai tuvo a iniciativa de nos
puxemos de conveniar con nos eses terreos. Ali non sabe, pero é outro que é unha mineral, porque é unha zona húmeda ou a riba do río. Este é a finca Varella, Vila Condor, que ten tamén unha extensión considerable. Este é unha das parcelas da finca Varella que estuvemos contabilizando as diferentes especies vegetales que ten e tal. Está sinalizada con itinerarios para con escolares pois ver as diferentes especies. Ese é o momento da asignatura do convenio con Xosé Vidal, que se señor aí, e a nosa vice-coordinadora. A nivel de estatutos non que chamamos presidente militar, porque chamase coordinador o que tocou de ser vice-coordinadora permanente. Están asignando o convenio en Vilado, na finca de Xosé Vidal, ao lado do río Lara, que tamén é unha finca interesante. Este é a Horta de Canín, unha xornada de voluntariado para a limpeza da horta e preparar o terreo para esas actividades que están a facer. E agora estamos logos da tenencia e do Betuno, que conjuntamente gestionamos esas actividades. Aquí é unha actividade, un día de voluntariado na Horta de Tinín, limpando, sentando maleza, ponendo a funcionar. Este é a custodia detrás do Eume, e aí hai un erro nese lado. Xa me gustaría que así, non son 2,4 hectáreas, son 2 parcelas que en total, en conjunto, son 7.000 metros aproximadamente. Pero, bueno, teñen a ventaxa de que están nas fragas, un lugar moi conhecido, moi interesante para actuar ali. Nas parcelas, estas parcelas que dou unha señora, porque quería que, por indicación do seu marido falecido, que se conservaran ben, entón non tiñan descendentes, e buscaban alguén que a gestionara, pero sin alterar o que era externo. Entón, puxos en contacto con nós, escrituramos, pagamos os gastos notariales e de registro e demais, que son da asociación. Por certo, a asociación ten nos seus estatutos a norma de que se algún día desaparece ningún dos terreos en propiedade ou custodiados poden pasar a mans privadas, ten que ser pasarse a outra asociación que teña por fins semellantes de conservación da natureza como temos. E aí, no 2016, para actuar nesas fincas, tiñan, antigamente, estuveran plantadas de eucalipto. Eses eucaliptos cortarnos polos anos 90 e, ainda que non replantaron, a maioría rebrotaron. Entón, eran considerables. Contabilizamos, entre as dúas tiñan uns 350 tés de eucaliptos, uns máis grandes, outros máis pequenos, e queríamos que a primeira actuación nosa ali fose a retirada dos eucaliptos, para deixar que recuperar o bosque autóctono. Entón, acollémonos, bueno, a historia se le máis non vai contar, pero acollémonos a unhas axudas que había da Consellería de Medio Ambiente para actuar en parques naturais, era exclusivamente para actuacións en parques naturais. Fixemos un proxecto, os seus problemas, pero era para retirar os eucaliptos, evitar o rebrote e restaurar a vegetación autóctona. Ese era o cartel anunciador, fixémolo, rematamos os traballos fai agora un ano, e, bueno, quedamos bastante satisfeitos, non nos todos, incluso máis difícil, porque aquí nos demandeu teñen veces o problema, conseguir que non rebroten, ou se rebrotan, pois está con
é cando estamos en plena tala dos eucaliptos, había por medio, esta é a estrada que vai hasta Cabeiro, e entón moitos deles, pois, por a altura que tiñan, está a parcela, vai desde a beira do río, que está un pouco aquí á dereita, hasta o alto, unha pendiente considerable. E entón moitos caían na estrada, ou que cortar a estrada, tivemos o apoio da Riada que traballa no parque, bueno, foi retirar todo, claro está, deixar despexado, en fin, levou aquí é o momento que se ve un couce de eucalipto, unha recalada, e ao lado un plástico. Agora vemos con máis detalle o que facimos. Entón, entre ir coa machada, quitando esa casca cada pouco, e un rebote que a mellor cada mes ou tal, había que dar unha volta, pois un dos socios dixo que experimentara a tapalos con plástico negro, ben posto para que non desempla luz, de tal maneira que aí concentraban co calor e humedade os fungos e podrecían en meses, e non rebrotaban. E efectivamente, foi o que fixemos, este é o sistema, uns 350 pés, e comprobamos os 3 meses ou así como funcionara, e o máis do 90% estaban perfectos. Algún tiña un pequeno rebote, como vemos aquí, pois porque o plástico se levantou un pouco ou porque unha astilla furou o plástico entrou a luz. Por exemplo, este é un caso, levantouse aí un pouco por baixo e se lle queda un sitio, pois o eucalipto trata de recuperar. Bueno, outros convenios pendentes estamos gestionando, uns máis avanzados e outros menos. Pois é un co Concello de Luardos, que está bastante avanzado, o Concello de Fene está proposto, está un pouco parado, porque tamén, o cambio do goberno, estas cousas. Montes de Forosero, tamén temos contato unha extensión moi grande, unha montaña que queda entre San Sadurniño, a Capela e Esponte, nela, moi interesante por os valores que ten, pero xestiona unha asociación de vecinos con unha especie de monte comunal en que ten outro tratamento. Estamos en negociacións a ver se conseguimos tamén esa custodia. Son 1.450 hectáreas. Sí, unha extensión dedica, o sea, principalmente pues ten ganadería, Fernando Vacuno, Cabalar, e algunhas plantacións de piñeiros, sobre todo, de cabeiros. Era moita zona con turbeiras, con humedades, con pequenos arrocetes, e non pasaba. Pero, lógicamente, están enviados os líderes. Hai outras fincas na zona do Seixo, que vou llamar, que tamén é unha zona de costa, ainda que está moi minimizada toda a maioría da costa da Ría de Ferrol, pero hai unha zona ali entre Luaros, onde está a planta de Gracia Arenosa e a zona de Maniños, en Fene, que está bastante natural. Entón aí interesábamos actuar tamén para preservar en Maniños varias fincas, o Castro das Escadas, que é un castro de ribeira entre o Seixo e Maniños, ou Luaros e Fene, que tamén é interesante, e os petrólicos do Corto dos Golpes, que ese que serían nas imaxes, pois que tamén queríamos entrar en convenio con ese terreno. E na Clarcoerme, na parte das duas parcelas, pois temos moito interés, están unha e outra, como vimos na fotografía, a unha distancia na mesma ladeira, que pertenece á parroquia de Cabalán, non Fero, a unha distancia unha da outra de unos 100, 150 metros aproximadamente. Entón, queríamos tratar de conveniar o terreo intermedio para facer unha única parcela, que podían ser 2
hectáreas ou 3 hectáreas, unha cousa así. Ainda que temos unha dificultade para localizar as veces os propietarios, porque o 80% das frases do Ebro, que é o gran problema que hai, pois están en mans privadas. Entón, é fácil ponerlo no dólar, pero a parque natural, pero a xestión cos titulares é máis complicada. E algúns que non se sabe nin quen son, incluso a nivel catastral, hai unha zona que non ten referencia catastral. Proxectos de actividades, temos roteiros divulgativos que facemos periódicamente, participamos no proxecto Ríos en colaboración que coordina a CEA, especialmente pois, no río que temos na zona se emboca no Seixo, pero pasa por os concellos de Cabanas, Fene e Bugardos, non é moi grande, pero é moi interesante porque hai bosques de ribeira, ten bastantes humedais, bueno, pois, aí facemos as dúas actuacións. Unha é o control biolóxico das augas, que facemos 2 veces no ano, unha maio que toca agora e outra é en outubro, para ver a calidade, focos contaminantes e demais. E outra é a limpeza de ríos, que é o último domingo de setembro, e tamén pues, actuamos en distintos tramos do río para limpar e mellorar. Aí tamén neste proxecto, ainda que aquí non está, pero xa temos un convenio con un centro educativo da vida zona, que é o Colegio dos Casais de Maniños, que participan os escolares nestas actividades do río que les pasa preto do colegio. Cousa de Raíces, tamén estamos colaborando aí. Estamos na Federación Galega de Custodia, e isto, ROA 4 World, é un proxecto dun rapaces, unha familia de cataláns, que é en Barcelona, que querían facer, ou fixeron, unha furgoneta, un recorrido por distintos territorios, en principio era de Europa, pasando pola costa mediterránea, viñan subindo por Portugal, e chegaron aquí, era para divulgar actividades e proxectos de tipo social, ambiental, alternativos ao oficial. Entón estiveron con nós, estiveron en as faras, gravaron entrevistas, e están pendientes de publicado no seu Facebook, na página web e demais. A xarxa aparece aí tamén, a xarxa é esta rede catalana de medio ambiente, e participamos nun proxecto que era de restauración do bosque. Nesas parcelas que temos ali no Eure, había uns claros donde non había moita vegetación ou admitía pues, alguna densidade máis. Entón, fixemos ao amparo dun proxecto coa xarxa unha repoboación con exemplares de castiñeiro e de carrán. Non moitos porque a verdade é que non ten moito espacio despoblado nas parcelas que temos. Este era a furgoneta de Coa 4, este cartel de roteiros pola Frade María Queira. A Frade María Queira é unha frade moi ben conservada, moi bonita, que está na área do Forosero que dá a San Sobrinho. Un roteiro por aí, outro por Forosero. Este é un roteiro por ali, pola zona próxima a este parque industrial que está, que se chama Vilar do Colo, que é xusto onde remata, onde está a peaxe da autopista cando se vai a Ferrol, e por ali pues, hai unha zona que pode ser ecolóxico, pode ser o Marco San Lorenzo, que está ali, algunhas mamas, e pasa preto o río Banco, que temos como de referencia para en Custodia. Por aquí, precisamente, ia o camiño inglés, ou vai,
e agora fixeron aí unha maña para estirar por outra zona. Bueno, era un pouco un bloqueo reivindicativo de posta en valor desa zona. Creo que se do río, este aquí do río, aquí é unha actuación para o control das augas no río Bar, e a medición de oxígeno, nitratos e demais, a limpeza simultánea, e aquí o resultado desta limpeza non só dos ríos, senón das ribeiras, porque non hai máis que achearse a entornos naturais, como seguramente moitos saberes, para ver as veces que grandes animais. Aí o resultado tamén da retirada ás veces, pois ves unha pista que vai ali a unha zona tal, pero como é posible que trouxeran hasta aquí se é moito máis difícil carretalo hasta aquí que levarlo a un contenedor? Non se entende que é o caso. Aí, por que non esta posición. Vale, é o que é considerar un pouco. Quero simplemente breve concretar e aclarar algunhas cousas para despois empezar o coloquio. Bueno, o objetivo principal da nosa asociación é a protección de fragas, de soutos, de outros bosques, seres arborados, etc. Sobre todo se están en perigo de desaparición ou de degradación. Na zona onde actuamos nós, que máis ou menos comprende as barras de Ferrol e de Otera, digamos, a zona en gran parte é periurbana, está semi-urbana, non? Pero ainda quedan pequenos bosquetes que poden ser de media hectárea ou cousas así, que teñen moito valor, porque son como illas, moito valor para a fauna, moito valor paisaxístico, etc. Entón, concentramos o noso esforzo a ver se podemos ir tendo estes pequenos bosquetes. É certo que tamén temos 3 hectáreas na zona da Terrachán e Larva, pero a nosa zona de actuación preferente é esa. Claro, que o objetivo prioritario sea a conservación de fragas, de bosques, non quere decir que olvidamos outros objetivos, non? Como son, por exemplo, os árboles enlleras e hierbos, non? Poden ser, en algún caso, matogueiras, algúns pequenas pozas, xunqueiras, etc. Tamén construccións tradicionais, que están en perigo de desaparecer. Por exemplo, neste momento estamos xa conseguindo un muiño neste río Bar, que ten a maquinaria completa, que espero que poda comprar o Concello e nos dá a xestión do muiño a nosa asociación. Bueno, en tema de cuestión de territorio, o ideal, sen dúbida ninguna, é comprar. O sea, non comprar, adquirir a propiedade dun territorio. Porque así tens unha protección a perpetuidade. Porque, como xa dixo aquí o meu compañeiro, en caso de disolución da sociedade, entregaríase a outra entidade de custodia de territorio. Normalmente sería a máis próxima, pero bueno, eso sería unha cosa de decisión da última asamblea. E despois, con estas terras non podemos especular nada. O máis que se pode facer é permutar unha propiedade que tengamos por outra que teña máis valor ou máis interés. Claro, entón, cal é o criterio para intentar comprar? Pois que sexan fincas, boscosas, de moito valor natural ou paisaxístico. Ese é o primeiro criterio. Que teñen condicionantes de perigo de degradación ou desaparición. Que se fai despois con estas terras de propiedade? O que se debería facer? Pois hai como dos camiños. Unha conservación activa, que pode ser, por exemplo, facendo plantacións, etc., outras cousas, non? Ou ben unha conservación pasiva, que é deixar a natureza que faga o seu traballo. Nós normalmente inclinamos por unha conservación pasiva, porque a introducción, por exemplo, facer plantacións ten varios problemas de tipo técnico, científico, que ten que ser que ter a garantía, por exemplo, pensar un momentinho unha repoblación feita de carballos. E moitas veces esos carballos non sabemos onde veñen. Por tanto, poden ser xenéticamente moi diferentes do que hai ali.
principio isto me parece que sexa unha cosa razoable, non? Bueno, neste momento, o noso objetivo prioritario é completar as dúas parcelas que temos das Fragas do Eume con as que están intermedias para formar unha masa boscosa de 5 hectáreas aproximadamente. Con 5 hectáreas xa pode ter un certo impacto incluso na administración, etc., para traballar con máis extensión. Como supoñedes, chegar a comprar pois son horas de negociacións negativas que se reciben, a xente de repente pensa que ali ten a gran tesouro, cando hai 4 eucaliptos que non valen para nada porque además as pendentes son moi fortes, pero bueno, aí estamos. Mientras tanto, que estamos a facer? Pois hai unhas curripas, non sei se sabedes o que son curripas. Curripas son unha construcción normalmente circular, con unha porta, sen tellado, donde se poñían, que decir, en pasado, se botaban ali os ourizos dos castilleiros, porque xuntábase así, se conservaban moito tempo, meses se conservaban, porque hai un proceso biolóxico tamén de fermentación, etc., digamos que protexe dos parásitos e tal. É unha forma tradicional de conservar durante uns meses as castañas. A outra forma, máis definitiva, é secalas. Pero bueno, e deste, precisamente, as Fragas do Eume, parte da flora, está chea de curripas. Nós temos unha moi bonita, e agora estamos nos traballos de, bueno, os penosos traballos de tramitación burocrática da solicitude, non? Porque hai que dar cantidad de voltas e tal, para restaurar e facer un roteiro de curripas con un pequeno carreiro, e vamos que a xente que vai por ali sepa o que é isto e o valor que tiña para os nosos anteros. Bueno, problemática das Fragas do Eume, pois era de Antonio moi compañeiro. 80% de propiedade privada. Seguramente será o parque natural no Estado que máis proporción teña de propiedade privada. Que pasa? Pois pasa que ali os propietarios teñen uns dereitos que son legítimos de obter unhas rendas por o que teñen, non? E nestes momentos, se vamos nós, non hai ningún plan ni de compensación ni de compra ou de expropiación, non hai ningún plan. E aí vemos conflitos que hai nas Fragas do Eume. Realmente é o que coñecí nas Fragas do Eume cando tiña 12 anos así, a que agora non me la pena. Antes non había un solo eucalipto. Todo eran carballos, castiñeiros, apidueiros, etc. E agora hai eucaliptos poucos metros encima do centro da acollida. Se vades ali, está o centro da acollida, moi bonito, con todas as cosas, e miras hacia arriba e ves unha plantación nova de eucaliptos. A administración realmente non fai nada. O que fai é quitar, se chega aí algún director que ten sensibilidade e quere traballar, o aparta, como apartou anterior. Ese é o problema. Despois hai outros problemas tamén que teñen, que son, por exemplo, a invasión que hai nas partes onde non teñen eucaliptos, a invasión que hai de eucaliptos das partes altas, que chegan, ocupan o bar, o canon do Eume. Realmente hai tamén outro problema moi antigo, que é a existencia dun coro do Eume, que está realmente a poucos kilómetros do esteiro, ou sea, da desembocadura do río Eume. Eso impactou tremendamente sobre todo na fauna acuática, nos salmóns, nos reos, etc. Pero bueno, eso está e eso non ten remedio. Se algún día se encontran novas enerxías, quizá asistamos a derribo das presas, pero de momento que é increíble. Está tamén, como xa pasou, o peligro da fibra de auga. Sabedes que o río Eume pasa por algunos, digamos, terreos que teñen rochas e minerais de base de pirita. Entón, cando se abriu a estrada G64, que vai de Ferrol dos Pontes, esa pirita se oxidou e formou ácido sulfúrico que caeu ao
Rego se chegou a un balse do Porro e a Oume e matou matanza xeral de reos, o sea, a torrente mariña. Este é un perigo que existe, sigue existindo. Se cais, pode ser tamén o turismo masivo. Aí chega moitísima xente, cada ano máis, xente que fai o percorrido nese microbús que vai a Cabeiro, non sei se moitos deles se dan conta dos valores perdidos, os valores que ainda existen nas Fragas de Orbe, pero bueno, eso é cousas do noso tempo, ¿no? Que a masificación en todo. Bueno, importante decir tamén que as fincas estas, aunque xa recalcou o compañeiro, non se poden de unha maneira vender, especular con che de dinero e o caso de disolución pasa mal. Digo isto porque contactas con un propietario con intención de comprar algunos que teñen maior queima o que teñen ali, o queren moito, hai xente que quere, ainda quere os seus pequenos bosques e tal, fragas, que dicen, bueno, isto que teño garantías de que isto vai a persistir como está, e nós se las damos, non? Bueno, o problema, a dificultad que ten calquera asociación de custo de territorio, por exemplo, Fragas de Mandea, que está máis cerca de aquí, é sempre a capacidade financiera para abordar a compra e, por tanto, conseguir a conservación a perpetuidade. Os podo dar algúns prezos de pases que andan por aí. Por exemplo, o último que non aceptou un propietario que tiña unha pequena parcela ali nas Fragas, colindante con a Serendeira Panosa, era de 30 céntimos o metro cuadrado, o sea, 3.000 euros a hectárea. Era unha finca que ten algúns eucaliptos, non moi bons, e tamén ten carballos e outras cosas. Si é o prezo do chan solo, o sea, sin eucaliptos ni piñeiros, pode oscilar entre 25 céntimos un metro hasta 50 céntimos, pode ser así, oscilar. Si ten carballos, depende da calidade de carballos que pode ter. Eu mirando por aí, topei precios entre 90 céntimos a 1,25 € o metro. Ese chan e ten eucaliptos, pois vai estar se os eucaliptos son maiderables e tal, pode ser o precio xa maior, de 1 e pico euros a incluso hasta 3 nas condicións. Depende moito da pendiente do terreno. Como abordamos nós, ou pretendemos abordar todo isto? Pois principalmente aumentando o número de socios. Tedes que ter en conta que hai unha asociación que se chama Rimimoas, que está no Ribeiro, esta ten algo máis de 1000 socios. Bueno, pois chegou a ter, comprando en propiedade, 300 hectáreas de bosque. O sea, 1000 socios, 300 hectáreas. Si fixéramos a proporción, pois, con 6 socios serían 30 hectáreas que seguíamos en Burgoa. Eu, porque coñezo bastante ben as iniciativas de custo de territorio que hai en Euskadi, ninguén ten esas propiedades, non? Hai agora unha que está cerca de Guernica, que vai comprar un antigo piñeiral que xa ha cortado de 30 hectáreas e o van a comprar a 36 céntimos o metro cuadrado. E todo con os socios de Tena, con 200, casi 200 socios de pouco a pouco. Entón, a realidade é que esta é a maior dificultade que ten a cuestión de territorio. A capacidade financeira das entidades, sexan as asociacións, sexan as fundacións. Aquí, si noutros países, como por exemplo o Reino Unido, incluso Francia e tal, pois chegan a ter en propiedade miles de hectáreas, miles. En Gran Bretaña hai en custodia de territorio en propiedade das asociacións 90.000 hectáreas, máis de 90.000 hectáreas. En Francia, é curioso, é unha iniciativa do Estado. Hai unha cosa que se chama Conservatorio do Litoral, que vai comprando parcelas da costa, que lindan ao mar, pouco a pouco. Comprando, non expropiando, comprando. E xa teñen muitísima superficie. Porque realmente é a única maneira de defender as cousas. Os plans de urbanismo poden modificarse.
A declaración de parques, moitas veces é puro papel. A reserva de biosfera, idem e adem. O LIC, o mesmo. Son cosas boas, pero non consiguen a verdadeira conservación, a perpetuidade. A conservación da perpetuidade ten que ser en propiedade das asociacións de custodia de territorio ou, en caso, da institución pública, que sexa. Non hai outra. Hai experiencia de obras en Europa como moitas parques, moitas zonas, al final non consiguen nada. En nosa terra temos a situación é realmente alarmante. Os bosques fragas son moi poucos. Eu traballei entre as cosas no Servicio de Montes de Deputación Foral de Álava e coñezo ben a realidade, non? Realmente puso a famosa devesa de Regueiro, se chama, é un pequeno bosque, era unha cousiña, unha cousiña. Temos outras fragas do hombre que podía ser unha maravilla por extensión a cantidade, pero la temos como está. E despois que nos quedan? Nos quedan esas pequenas illas que son as que debería ser o objetivo de conservar. E se encima están xunto a un río que ten valor ou certas cosas, pois mellor que mellor, non? Bueno, vou pasar rapidamente ao que son os convenios. Cando presentas con un particular, mira, non somos tal, podemos facer un convenio contigo, te comprometes a conservar isto, tal, sempre a resposta é que saco eu. Que saco eu isto? E ten razón, non sacan nada. Realmente non sacan nada. O único que é un compromiso deles por conservar aquilo como está, non? É unha protección temporal. Estes convenios son por 10 anos os que facemos, que temos aí, as 11 hectáreas que temos en convenio, 11 hectáreas son por 10 anos renovables. Hombre, se foran montes veciñais, pois as posibilidades son maiores, porque montes veciñais xa a superficie é considerable, posiblemente al ter unha estructura administrativa e tal, podería conseguirse resultados a máis longo prazo. O mesmo podría ser con as propiedades de concellos. Os vou contar, os vou exponer simplemente un proxecto de convenio, o que consiste, a parte máis principal. Un convenio consiste, primeiro, en unha identificación das fincas, con seu referencia catastral, a superficie. O que non sempre é fácil. Non sempre é fácil porque, primeiro, non se pode consultar os catastros. O cidadán normal non pode saber a quen corresponde a finca do polígono 3, parcela 150. Non hai forma. O tes un amigo, unha notaría, que acuda de forma ilegal a averiguar a propiedade, o estás listo. Non se pode. Esas son as primeiras dificultades. Entón, recollemos a relación que pode ser a veces moito das parcelas, e despois o que é máis interesante é unha relación dos elementos de intereses a incluir cuestións de territorio. Que é isto? Pois pode ser as hectáreas ou o que sexa de bosque, ou que sexa de, por exemplo, se hai unha trufeira, os metros para a trufeira, algún árbol senlleiro que hai, tamén todo iso vai recollendo, non? Os rochedos, pode recoller elementos arqueolóxicos, se os hai, en fin, todo o que vale a pena de conservar. E o que pedimos ao propietario que se comprometa a súa conservación. Hai sitios que, por exemplo, de altísimo valor, de valor, o caso do Monte Fogoselo, ten 1450 hectáreas, ten unha impresionante cantidad de trufeiras, e ten tamén outras moitas cousas, non? Ten tamén o lobo. Eso se calamos a boca, porque non queremos. Bueno, despois, que realmente compromisos ten por un lado a Betula e por outro lado a propiedade? Pois, o compromiso, vou a ler, actualmente, compromisos da Asociación Betula. En virtude deste convenio, a Asociación Betula comprométese a facer un inventario ou un estudo ou diagnóstico do estado dos elementos de interese, incluídos na cuestión do territorio, coas súas necesidades e perigos, recopilando, analizando toda a información científica e técnica existente. Nos temos a sorte, entre os socios da asociación, pois hai varios biólogos, hai varios agrónomos, hai, en fin, outra xente que pode botar un arquitecto, que pode botar unha...
Despois, prestar asesoramento gratuito en cuestións de conservación e mellora dos elementos naturales ou patrimoniais, non? Sempre que teñamos ese asesoramento gratuito. Despois, isto é un punto moi importante, a Xoventura buscará obter axudas de subvencións de entidades públicas ou privadas, sexan galegas, estatais ou europeas, e propondrá as accións de conservación e ou restauración do medio natural ou patrimonial, para que, en caso de ser aprobadas pola propiedade, podan ser feitas pola Asociación de Tula mediante voluntariado dos seus socios ou simpatizantes e coa posible colaboración de outras ONGs ou así. Por exemplo, imaginaros este monte, que ten bastante gando. Pois, hai zonas onde o gando non ten sombra. En verano, hai días que as necesidades de sombra son reales, non? Entón, nós podíamos facer ali unha plantación de carballos, por exemplo, de vidueiros, para que sexa refugio do gando e, a la vez, conseguimos unha mellora ambiental. Vale? Outra que podía ser, pois, a unha dos humidais que por ali, por exemplo, tomar auga do humidal, da torreira, e facer un agregadoiro. E ese agregadoiro poñer ali en pintafontes ou que sexa. Consigues tamén unha mellora ambiental e a la vez unha mellora productiva. Bueno, sempre Ventura se compromete a respetar os usos de aproveitamentos gandeiros, forestais, cinexéticos ou de outros tipos do monte, pesca. Sempre que non entre en colisión con a conservación. Que compromisos adquiere a propiedade, non? Pois a propiedade realmente o que se compromete a non facer ninguna desfeita, por exemplo, non plantar eucaliptos. E pouco máis, Neste caso, neste proxecto de convenio, dice, a propiedade comprométese a levar a cabo unha xestión que fora compatible o aproveitamento gandeiro, forestal, cinexético do monte, coa conservación do territorio con todos os seus elementos naturais, paisaxísticos ou patrimoniais, reseñados na relación ambiental. Non realizar nas fincas, e demais elementos de interés reseñados no punto 3, a actuación que sexa manifestamente contraria que suficiais os valores naturais e paisaxísticos do territorio estudiado. Agás, por causas justificadas ou de forma forza maior. Neste caso, cando haxa que facer nunha destas fincas alguna actuación deste tipo, excluirse total ou parcialmente dita finca, parcela catastral, do acordo de custodia do territorio, de forma definitiva ou temporal, no caso de que fora posible a súa restauración posterior. Estes son os puntos principais que se compromete a propiedade. Bueno, se hai unha relación que se consideran lesivas, pois o que dixen, por exemplo, facer plantacións de eucaliptos ou de outras especies non autóctonas, pois a facer obras ou pistas ou cosas que perxudiquen claramente a vegetación, etc. Dadas en Matarrasa, por exemplo, que está establecido, tienen bastantes hectáreas de piñeiral. Son piñeiros antiguos, probablemente que teñan moito valor ou valor madeireiro, pero, sin embargo, tiene un valor, aunque sea un elemento que non é autóctono, un valor faunístico especialmente importante, e tamén para o tema dos cogumelos. Despois, simplemente, a propiedade se compromete tamén a permitir o acceso da finca á propia asociación, que en algún momento, con súa autorización, pode levarse ali rapaces de colexios e outras cousas, e a difusión pública. A difusión pública, en uns casos, pode ser moi interesante. Por exemplo, neste caso, o Bugreto, que hai moito ano, eles teñen ali un cebadeiro. Pois, que podemos facer nós? Nós lles podemos facer unha publicidade legítima da súa carne, por exemplo. Podemos decir, esta xente ten un convenio coa Xoventura que significa unha conservación do que hai ali, e iso pode ter, incluso darles unhas placas, recoñecimento, un pouco máis. Dificultade de facer convenios? Como vedes, para a propiedade, o compromiso é seguir como está, máis ou menos, non? Nós sí que temos que traballar algo, vixiar apelos, facer o seguimento e tal, pero a dificultade é convencer ao propietario de facer o convenio.
porque lle produce unha, como se diría, se quedan pasmados, ¿no? Esto é unha desconfianza moi grande. Solo chegamos a que pensan que desta maneira é que somos unha especie de submarinos da administración para quedarnos con aquelo, empezar a encher aquelo de prohibicións e cosas destas. Bueno, pois agora, se non teño máis que decir, se queredes facernos preguntas, expresar dúbidas, desacordos, que nos hai tamén con isto, pois estamos para eso aquí. Sí, yo creo que una de las cuestiones que había dinero de Europa y todo esto para mejorar el estado tal. ¿Hay mucho más dinero y falta que no gestione? O sea, si hubiese que no gestionase, ¿habría mucho dinero de Europa que se podría traer? ¿O...? Eu digo que sí. O que pasa é que xa sabes que Europa está restringindo moito os orzamentos, non? Porque incluso para a maior parte dos dineros de Europa, por menos unha gran parte, van ao sector agrario, non? A PAC, a famosa PAC. Moito bom de traballar, especialmente moito ligada. A PAC, a filosofía da PAC era, digamos, compensar aos agricultores por a baixada de prezos das súas materias a entrar no mercado mundial. Entón, tanto agricultores como gandeiros chegaban pagos compensatorios ou primas gandeiras, aí está. Pero a entrada dos países do leste e tal fixo que as necesidades financeiras foran moi maiores e a PAC, a Unión Europea, vai estar restringindo de feito moitos os dineiros. E concretamente o que abriu unha cosa que se chama, chama moita xente pago verde, é dicir, intentar reconducir a agricultura e a gandería hacia unha maior compatibilidade con a biodiversidade, con a natureza. Realmente isto é pouco os cartos que se destinan. A parte que é moi discutible técnicamente si se están moi empleados, porque por exemplo se daban axudas para conservar sedes, para conservar muros de pedra vellas, pequenos agrupacións de árboles e tal, cosas destas. Pero non está conseguindo moitos éxitos. O que si fai a Unión Europea é aqueles sitios como poden ser parques naturais sí que destina unha maior proporción de dinero, pero non sabía contestarte a pregunta se realmente houbera. Aquí nos acollimos a estas ayudas que fondos FEDER, unha gran parte, me parece que o 70% paga Europa, e o 30% restante, neste caso, a Xunta de Galicia. Sí, e o traballo os membros da apertura. Sí. E, por certo, para conseguir quitar os eucaliptos das fragas de Urbe, non queren os maderistas quitar os eucaliptos. Non consultamos con cantas, con 5 maderistas. Ninguén quería cortarnos aqueles eucaliptos. Non queren. Incluso temos a impresión de que algunos propietarios de fincas que teñen eucaliptos ali, ou que non teñen eucaliptos, non teñen moito interese en conservar as súas fincas. Concretamente, tivemos unha reunión con, non podemos chamar enemigo, porque non somos enemigos, unha asociación forestalista moi importante, de protectores forestales, e unha pregunta que nos fixeron, por suposto, a resposta nosa foi sí, nos queda rotundo, era se estábamos dispostos, se Betul estaba disposta a aceptar en donación fincas dos seus socios. Nos dicimos que sí, mas que estamos esperando isto, a ver se chegamos a donación. Porque hai xente que ten parcelas de monte, moitas delas de moi pequena extensión, que para eles xa é unha complicación. Non saca prácticamente nada, e depois tengo que dicir, efectivamente, o parque sí que ten unhas restriccións importantes sobre o uso do chan, e, bueno, a ver se por aí va o camiño. Realmente me parece, non sei como quedaría ese plan de axudas para os parques naturales.
non sei se se cumpliría. Eu penso que non se chegou a... O sea, os demandantes de solución non sei se chegarían a cubrir os diñeiros que piden, non sei. Sí. Falamos de Parque Dorme, ten o 20% na administración, porque a administración o 80% é dos particulares. Dese 80% de superficie, que particulares saben realmente onde teñen as súas fincas e as teñen totalmente controladas e localizadas? Mira, cando nos donaron estas fincas, queríamos saber, teníamos unha referencia de GPS dos marcos de abaixo, porque a finca vai desde o río hasta arriba. Bueno, pero queríamos saber localizar outros marcos e renderos. Entón, fomos preguntando por a parroquia que era Taboada, e nos dixeron, aquí xa ninguén sabe onde están os marcos. Eso, a xente nova non ten o mínimo interés por aquilo. E despois descubrimos que as fincas estaban nunha parcela que tiña 40 hectáreas, pero que era de moitos propietarios. E solamente 2 estaban diferenciadas. O sea, o resto de unha masa de 40 hectáreas de un montón de propietarios que en estes momentos é unha cosa irresoluble, de verdade. O camino lógico neste caso concreto de outros sería a expropiación, pagarles os propietarios que poden acreditar a propiedade, que moitos a mellor non poden acreditarlo, en proporción ao que aparezcan as escrituras, que non hai escrituras, son todas privadas e tal, e pagarle fora. Non hai outra maneira. Os consideradores igual esa sería a mellor opción. Unha proposta de expropiación xeral das fragas do Dorme, a xente que poida certificar que ten parcelas en papéis, que se pagan lógicamente. E despois, se a administración non quere máis complicacións, que foran un convenio moroso para a xestión daquela superficie. Bueno, a administración non vai a querer semellante cousa, porque poñer en contra un montón de personal. Xa o ten en conta. Claro. nestes momentos xa se encontra porque Hai dúas asociacións de propietarios nas Fragas do Eume e as dúas están en contra das actuacións da declaración del Parque Natural, en definitiva. Porque xa ainda sendo propietarios de determinadas limitacións que consideran que son titulares de non poden poñer ninguna restricción ali a súa es que este tema dos parques é curioso, non? Si ti estás fora do parque, non hai problema. Pero si ti eres un propietario dentro do parque, tens moitas limitacións e sin ninguna, hasta agora, sin ninguna compensación. Ninguna. Ni ninguna oferta de compra ou adquisición, porque podías facelo, non? Pero non teño compensación, claro, Sí. non existe compensación hoxe en día, pero sí pequenos aldeas ou casas ou núcleos aproveitanse as axudas para reformar as súas casas. Ou non? Sí. Eso xa é unha compensación. Alguén que quere cambiar ali as ventanas, mudar a súa casa ou reformar unha pared ou un tellado e tal, por estar dentro do parque natural, Sí, ten unha axuda. O sea, eso é unha compensación xa. Sí, agora, despois, claro, hai outra compensación indirecta, que son os ingresos por turismo. Hai xente que se está a beneficiar da existencia do parque, claramente, non? Eso é real. As empresas, a empresa de alquiler de lugar de kayaks, os restaurantes que surxiron en torno a... Pero eso digo. Sí, pero claro, o propietario máis concreto, non? O propietario moitas veces non Casas sabe. de área falamos do parque de Orme son 90.000. Non, son 9.000 Non había de aquí, non é tanto. Era factible. Non están. Estamos falando de, no mellor, a ver, un termo intermedio, 0,75 metro cuadrado. O sea, la pasta que se ha gastado por ahí, Sí. queremos comprar las fragas de metros. Perfectamente, que se fai unha oferta probablemente da administración non tería dese 80%, non tería 80%, pero mellor tiña un 60%. Sí, sí, estamos inmediatamente. Estamos seguros que a Porque a maioría... maioría son herdeiros, Herreiros. seguramente. E xa non saben nin onde están. Comentaba usted, poñer máis en contra a xente do que está, o propietario. Son moi... Non. Agora sería unha acción en positivo, Sí. algo en positivo que Entonces, chamamos. bueno, unha expropiación, precio xusto,
Sí. que puede certificar que tienes este rollo. Pero por... Eso sí está. Que pasa para que non existe esa vontade? Claro, é que é un problema de vontade, de sensibilidade, A nos explicamos o que pasa, que os temas de medio ambiente son de terceira ou cuarta categoría. O sea, Non son urbanísticos de primeira, nin son vías de comunicación, nin son tal. A mostra témola... bueno, pensan eles. Sí. Pensan eles. Claro, evidentemente. Pero actúan en consecuencia. É dicir que a mostra témola agora cando queremos facer algún tipo de convenio con concellos e demais, a administración local, a administración incluso coa Diputación, falaremos dese tema. Nos concellos hai persoal administrativo, hai unha oficina técnica de urbanismo, hai de servizos sociais, pero de medio ambiente o 90 moitos por cento dos concellos non teñen absolutamente nada. Entón, non saben nin siquiera que facer. Iso é unha cousa marginal. Eso, na Deputación, está convocando agora axudas para as asociacións culturais, non sei que, actuacións e tal. Hai que pasar con moito detalle as folliñas do BOC para encontrar unha pequena referencia ao medio ambiente. Hai referencia a cazadores, sociedades de cazadores, de non sei que, culturais, gastronómicas, etc. O medio ambiente ali prácticamente está desaparecido. Entón, ese é un problema social. Eu creo que é un fiel reflejo de que a sociedade. Estamos dicindo que os concellos son o reflejo da sociedade. Exactamente. Directamente. Aquí, que se preocupen por esas cosas, somos 4, que dá casualidade que nos juntamos neste tipo de actividades, pero en xeral... Dentro de 3 meses, cuando empiece a arder todo, empecemos todos a tener pánico, porque yo tengo ya pánico de ir a las aldeas, o bajar, por ejemplo, el monte de Balaret, yo ya no voy a esa playa, porque me da claustrofobia, porque son los 3 kilómetros encañonados de árboles y no tengo por dónde salir ni volando, a nado a correr, que me congelo, ¿entiendes? Y entonces, ahora de repente empezaremos a tener terror, yo tengo terror, en general la sociedad responde y reacciona cuando pasan ese tipo. Y llegó a Vigo, ¿cómo estuve yo pensando? El año pasado llegó a Vigo el fuego, o sea, es que estamos, aquí hay refinería, como o sea, es que estamos rodeados, o sea, eso hay que, tenemos que exigirles que hagan, o sea, el cortafuegos es que 50 metros, ¿no? Lo que la franja que están pidiendo que limpien, cerca de la, o sea, es que esto no es verdad. Bueno, yo oí el otro día en la radio, o sea, prende una feria y va hasta arriba, de España hasta el final de Europa, o sea, no sé si era catastrofista el tío o no, pero está de tal manera la cosa que salíamos todos volando, o sea, a lo bestia. Quería, todo esto que discutimos, non caer nun pesimismo, non? Quero dicir que, por exemplo, estamos fora del territorio, levan moi poucos anos. Levamos moi poucos anos, e pouco a pouco van surgindo asociacións, van surgindo iniciativas, bueno, hai entidades como a vosa, tal, e despois os galegos temos moita tendencia, me parece a mí, a decir que somos, en fin, moi malos, moi peor. Eu traballei 30 anos en Euskadi, e traballei a maior parte deles na Diputación Foral de Álava, que eso non ten nada que ver con as diputacións de aquí, son os que realmente ten a administración ali. E os podo contar moitas cousas, moitas cousas que non están na lei. E, por exemplo, cartos para a custodia do territorio apenas hai, non hai case. E despreocupación polo medio ambiente, o sea, preocupación polo medio ambiente, pouca. Pero, se lle puxéramos as fragas de OM en Euskadi, que pasaría? Sí pasaría. Sí que... Bueno, vamos a ver. Eles teñen, bueno, ali teñen, xa sabedes que o partido que por século seguirá ali, que é o PNV, ese ten moitos votos ou rurais ou semirurais, non? Ten sempre, vai con moitísimo cuidado. Si realmente estivera a situación de que os propietarios querían, si os compraría seguramente. Pero, por exemplo, na declaración do Parque de Gorbea, que tamén ten propiedade privada, propiedade de unha especie de montes veciñais e tamén propiedade pública, houve moitos
fixou moitas cousas, podes ver plantacións de piñeiros, plantacións de Alberto Douglas, si fomentamos, o contan por o número de persoas que van, os gobernos destos, o número de persoas que van a visitar o parque. Non lles importa, digamos, o interese desas persoas, o interese real. Simplemente van, pasan por ali por centro da Goia tantos e xa está. Pero preocuparse por a mellora ambiental do parque e tal, non é. Sí. Sabedes onde está máis desenrolado o tema de custodia do territorio en Cataluña. En Cataluña, sobre todo, porque era unha entidade que xa desapareceu, que era a Caixa, non sei a Caixa, onde estaba o que foi o ministro de Defensa, como sabe. Bueno, esa entidade tiña comprada moita superficie. Non sei, agora seguramente sabe Dios o que pode pasar con todas as terras, non? O problema que hai tamén, incluso que tivemos ahora moitos cartos, como temos, hai un problema para adquirir propiedades. Si se enteran que tes moitos cartos, o prezo sube rapidamente. De feito, hubo unha realidade destas, se enteraron que a Caixa da Foros, nos chamaba, estaba detrás de unha asociación destas e prácticamente duplicaron máis o precio de oferta. Ese é o problema. É un problema que hai moitas veces. Entón, resumindo, o ideal ter adquirido propiedade por compra da zona, etc., a superficie para a conservación da productividade. E despois, convenios a máis a longo prazo posible se a xente ten vocación na realidade. A xente combinou con nós e xente moi sensibilizada, moi sensibilizada. Un deles é biólogo tamén. O sea que a un paisano normal non lle vais con isto porque non te manda paseo, normalmente. Outra pregunta máis, outra cousa? Sí. Unha cousa que, bueno, o primeiro parabéns pola iniciativa, porque o que parece que contaxe de vos en nada, por lo menos para mí que estou deste lado, estou abrindo a boca por todo o que leva feito, que decir, en tan pouquísimo tempo que podades chegar a custodia de todos os terrenos e o que tedes en un proxecto, para mí é algo espectacular. O sea que parabéns a todos, o primeiro xa. E unha cousa que unha pregunta que tiña, xa contestas, que era se subía o precio, se xaba sobre o precio. E a outra que tiña era, con respecto aos terrenos das administracións, dos concellos, entendo que hai a posibilidade sería só o convenio. Sí, convenio. A tipicidade da administración. Sí, é só o convenio. De feito, pois, os termos do posible convenio son parecidos a estos, o que é titular sigue sendo titular, non simplemente pedimos que se manteñan as mellores condicións posibles, que se hai algún tipo de actuación que non corresponda, que se corrixa, e asesorar para calquera actividade que está por ali. Bueno, en principio, nesta proposta concreta que temos ali no Concello de Vilario, pois inclui por parte do Concello indicar este niño que falaba Pedro, que está todo río, evidentemente, podía incluso facerse un pequeno parque lineal ali, como entre os terrenos públicos e tal, que de feito o Concello nestes momentos ten dedicado unha partida para dedicar ese niño, que está na exposición de parece que algún funcionario, o sea, de nivel de Secretaría de Intervención, que teñen certas reticencias a facer convenios con entidades. Non sei por qué, se iso porque en realidad non compromete a nada, e se en algún momento se quer rescindir o convenio con comunicado, que Pedro non decía, con comunicado 3 meses antes, pois está... Sí, o Ministerio de Morados
por exemplo, ao Concello non lle vou suponer prácticamente nada, salvo a propia iniciativa que queran ter. Se queren comprar unha estrela xunto ao río e ao muiño, pois a eles, moi ben, encantados. E depois outras cosas son, por exemplo, cartografiado dos sendeiros, os carreiros do Concello, que é cantidad, os carreiros típicos que se separan. E son todos os carreiros, son os únicos sitios onde se conservan ainda algúns carballos, alguna flora de interés, lagartos, cosas destas. Fíjate, eso supongo. E outra cosa parecida, non supón prácticamente nada, simplemente e nos les prestamos asesoramento. Por exemplo, hai un sitio moi interesante, que é un carreiro litoral, que vai casi a costa sur do tramo, como falou antes César, que está entre a famosa Reganosa e o antigo Astarno, os Astilleros. Todo iso está en bastante estado de boa conservación, porque hai prácticamente dos pequenos núcleos, son os Seixo e Maniños. E o resto ainda se conservan, pois, por exemplo, este que se chama o Brezo este Alto, Erika Arbórea, carballos, algúns vidueiros, alereiras, hai alguna desta, como se chama, villa en galego, coño, esquíos, corzos e tal. É un sitio que, simplemente, que nos cartografiarse ben ese carreiro, facer uns sitios que é peligroso, que pode caer a xente algunhas barreiras de madeira sen máis, e despois, con postas, proceder con voluntarios a limpeza do lixo que por aí tirado, porque, sobre todo, a xente, penso que, eu coñezo ben, penso que a xente non é tan sucia como era antes, fai 30 anos, así. O sea, xa non se bota tanto lixo a costa, pero hai que evitarlo. E con pouco disso consigues unha mellora importante, pero os concellistas, como dice César, que son máis ben fríos ou... Non sei, a administración xera, por exemplo, costas, para que non comen con costas, pagan, por exemplo, con todas as aveñas. E a través de Madrid está intentando, na costa desde Ponte do Corpo hasta a Praia de Niño, que é unha zona que está vía do tren, unha pendiente de total, que simplemente firmar o convenio que talles os eucaliptos ali queda, o sea, eso é a mellora. Aquilo está ben conservado, pero non dan un paso tampouco. Estou Fernando, que van moitos anos xa de ter convenios con costas, pasaron un pouco parecido tamén. Entón, en fin, para terminar, se nos queremos o convenio con Froxelo, pues salimos a ser a asociación de custodia que máis terreno ten de custodia de todo o Estado. Pero son fondos de transacción simplemente tirados de socios, non? Que vota os socios. O socio, o perfil do socio é particular. Empresas... non, son todos particulares. Tipo, Fragas do Mandeo, en principio hai entidades privadas, asociacións. Nos estatutos tedes aberto a esa posibilidad que unha empresa poda ser colaboradora, unha asociación, etc. Cantos socios eres? En estes momentos que somos 60, ainda non chegamos a A capacidade económica é que... Ademais temos, porque xente moi contada neste tema, puxemos unhas cotas mínimas de son 15 euros anos, que eso non dá papel. Estamos falando de fresco, es que axudas para a compra, non. Eso non hai un sitio. Non hai. Ni siquiera en Berbertel non hai. Que sepamos nos non hai. A axuda que esta que nos acollemos os económicos sí que era o 100% do concedido tamén. Era específica para actuacións en parques naturais. Entón, supoño que ten 100% porque haberá poucas solicitudes que entren nese perfil. De feito, temos agora outras solicitudes que eran para esa restauración de Curripa, divulgación tamén da cultura da castaña, explicar un pouco a nivel social, a nivel de centros educativos e demais, como era este mundo nas Ferraz do Eume e no resto de Galicia, cando a castaña tiña ese peso. Por certo, a castaña actualmente en Galicia son, son 150 millones de euros o que representa, podría ser moitísimo máis. É dicir, que aquí estamos falando da explotación forestal, se o castilleiro hoxe en Galicia se puxera
explotación, outras extensións que nos están moviendo, hai un déficit grande de producción de castaña. Un enxeñeiro de Montes, doctor enxeñeiro de Montes, que é vasco, pero que estudiou aquí en Lugo, díxome que a unha superficie de castiñeiros elevada absoluto é, sin dúbida ninguna, a que consigue o mellor beneficio por hectárea e gana. Pode ser. Por certo, unha cosa que sí quería criticamos un pouco a administración, pero nós temos que reconocer que a xente que estaba ali no parque, tanto o director como os guardas e tal, se volcaron con nós, se volcaron con nós. Por exemplo, algúns garitos se picharon no río, non? Conflito con os pescadores enseguida, pero se este xente, eles mesmos, como os quitaron os eucaliptos, tal, e sempre foi moi boa resposta, moi boa apoio, pero son a xente de Barcelona. La financiación lo comentaba el otro día Fernando. Sí. Quizás teñen, non sei se contase ou non, Fernando, eles actúan como fundación. Fundación ten un marxo de maniobra distinto de unha asociación. Referíame aos cartos da subvención, que comentaba outro día de volumen, que habrá moita xente que non o sepa, pero o volumen que vai destinado para cazadores, pescadores, clubes de fútbol, etc. Eso hai todo no mismo paquete que as nosas entidades. E se ves os cómputos que son públicos, e podes miralos, o porcentaxe de cartos destinadas ao medio ambiente nos últimos 5 anos en comparación cos destinados, ancho digo máis, a clubes de fútbol, asociacións de calquera tipo, e se non digamos a cazadores para repoblacións, a pescadores, etc., é de pena a diferencia. E incluso nos unha primeira que pidéramos a 3 anos da asociación que solicitáramos que era os postes de... sí, os postes de sinalización e tal, pois despois puxemos unha chea de problemas porque tuvemos que facer unhas alegacións porque dicían que eso non tiña interés social. Entón, ao final acabaron de, non sei se nos consideran 900 euros, acabaron multándonos e rebaixaron a rebaixar a 700 por non sei por que chorradas desas que non tiña suficiente entidade social o que era un esquí. Non sei eu. Haberá que meterse algún infiltrado nunha asociación desas para ver como fan para conseguir tantos recursos como se consiguen. Pero tamén eu creo que es lo que decías antes, que tamén es un reflejo de la sociedad. Tamén probablemente hai muchos máis clubes de fútbol que piden dinero que no... Pero que se estima a relación da subvención da Diputación, claro, eso todo non? O Boletín Oficial da Subvención, hai a subvención de cazadores, Claro. Temos que lembrar unha cousa, na nosa asociación non é unha asociación reivindicativa, no sentido de eso deixamos a outras asociacións que existen. De feito, temos socios que son de outras asociacións que son reivindicativas. Por qué? Porque se te pedes un plan reivindicativo, aparte que non consigues non te veces nada, non podes entrar en un conflito máis, crear máis desconfianza e tal. E deixamos que o Libertad Total, os outros de Santander, os outros de Barregal e outros de distintas cousas, que eles fagan o combate concreto. De feito, nós temos unha plataforma que nos loitamos por o tema dos residuos asfálticos, estamos con denuncias e con cousas, non? Pero eso é así. Hay una de esas asociaciones que ustedes contemporáneos fueron a Mandeo mismo, ¿no? Intentan evitar eso con confrontación. Eso sabemos las entidades que estamos ahí, que hacemos lo que podemos, pero sí toda la propia con una estrategia de no buscar conflicto dentro de las entidades de custodia. De todas formas, nada, ya finalizamos, yo creo, agradecervos a vuestra presencia, un gusto conocervos, a Tina pendiente un poquito que está con vos, esta charla, este encontro. Eu me gustaría ter un compromiso con vos xa de repetir todos os anos, que cuidades vir todos os anos aquí a contarnos, pois ser un bo día, xogo Madrid. Para ver a sociedade que hicimos. Sí, para ver a sociedade. Eu os emplazo a outro encontros con nós, que cuidamos xa tan xente, que vos poden coñecer. Na medida que a Carita pode apoiar, xa temos un acercamento, nos intentaremos apoiar e cuidamos. Eso es todo, si queremos eso
de Hábitat Europeo. Nada, aquí estamos, estamos un año, cuidamos, muchas gracias por